A planta de Nestlé en Pontecesures aumentou a súa produción nos últimos 8 anos en 30.000 toneladas, acadando o ano pasado o récord histórico de 60.000. No comité de empresa denuncian que as novas contratacións non son suficientes pro volume de produción. O que afecta gravemente a que se aumentan o número de fins de semana e festivos que o persoal ten que traballar. Isto afecta directamente a conciliación da vida laboral e persoal, quedando esta última reducida á mínima expresión. Os traballadores da fábrica concentráronse reclamando máis persoal e mellores condicións. Que se aumente a plantilla en proporción á produción, non por debaixo. E por outra banda, que se aumenten as horas de compensación horaria polo traballo en fin de semana e festivo. Ata agora a resposta foi negativa, non? Ainda tuvemos reunión hoxe ás 12 e eles non están dispostos a, pois nin a unha cousa nin a outra. É certo que si contrataron persoal, pero sempre por debaixo do aumento da produción. Co incremento da produción, polo xeral, os empregados están a traballar 3 fins de semana, descansan 2 e a seguinte van sábado ou domingo. Din que así é imposible conciliar. O aumento da produción para a fábrica, o benestar, pois eso é o mellor que nos pode pasar aquí en Pontecesures e representando unha empresa como a que estamos, non de Nestlé. Simplemente o que queremos é que xa que aumentamos o nivel de produción, pois polo menos que se contemple tamén o traballo da xente, que nos den días de descanso nos cales temos dereito, creo, non, a disfrutar das nosas familias. Dende o comité de empresa creen que a contratación dun novo equipo composto por unhas 20 persoas abondaría para resolver a situación na que se atopan.